Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos facer unha rutina sinxela pero efectiva. Nada de complicarse. Só te necesito a ti e o teu corpo en movimento. Comezamos. Benvidos unha mañá máis a Pulso Activo, como sempre moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Ben. Veña, con ganiñas de comer. Eu tamén, venga, así, ben. Nunca me pregunta a ninguén como estón eu. Sempre os pregunto, así me gusta, Estrella, así me gusta. Toma. De repeticións menos para ti hoxe. Como estás, Erique? Claro, porque aí pregúntanos todas as mañas que tal estades? Ben. E ti? Dicen eu nunca lle preguntamos a Edi que tal está. Pois claro, que menos que ser correctos e corresponder así a educación que ten el con nós. Sempre se queixa, de que non lle preguntamos a él como está. Porque sempre cando empeza, como está de rapaces? Ben, pero nadie lle di, ti como está, Solo Estrella? Entón, de vez en cuando protesta, queixase, di, Solo Estrella me pregunta como estou. E, bueno, pues, si che gusta que che fagamos a pelota, digo que aquí somos 5 en total. Vamos nos facer a pelota en os outros, a ver como queda. Veña, imos comezar con mobilidade articular como a sempre, levando a cabeciña a un lado e ao outro. O sea que... Curtos. Che gusta que te fagan a pelota? Si xa o dixo, confesou non. No. E como vai estar guapísimo, como sempre, é o mellor. Arriba, abaixo. Pois pa ti 10 máis por pelota. Imos aí cos braciños, dibuixando círculos. Bueno, Noemia, que tal todo, ben? Entre vos non vale. Pois si, moi ben. E ti que tal? Tamén, aquí. Ben. Sí, ben. Mira, a ver, vou preguntar eu, porque sodes unhos osos. A ver, Cambiamos. Gustamos o entroido? Ai, a mí moito. Sí. Sí, bueno, a mí gustaba máis antes que agora, teño que dicir. A mí Pero sin sí. máis, a verdad. Gustame máis o entroido de verán. Que en Fisterra temos aí unha festa a principios de xullo, que é o entroido de verán, e mola moito. Máis na cintura, dibuixamos círculos. Aquí non tedes así entroido de verán? Nós temos en entroido de verán e de inverno e de cando queiras. Nós somos o entroido. Nós somos o entroide. Sabes o que non me gusta a min? Cambiamos o... Bueno, creo que xa o dixen noutra O ocasión. Samaín. Non, eso é verdade que non é que non me guste, que ali non se celebraba e penso que é algo desfasado. Xa. Desfasar. Sí, que non... O concepto é moi diferente como aplican. Xa. Xuntamos as pernas, pero o tema de... A min gustame os disfraces que son orixinais e que son así de cachondeo, unha noite destas de risa tal e cual, e non todo que sexa o postureo, ir guapo sempre, sabes? Xa. E digo eu que neste entroido tuve que ir en modo guapo, pero... Obrigado. No, sí, en parte sí, porque por exemplo, a miña parella sí é modo deste de teño que ir sexy. Cambiamos e eu sempre digo, jova, estes para ir guapa todo o ano, porque non podemos ir de algo que sexa de risa ou cachondeo? Pero bueno, hecho que é agora é así, o entroido, pulsos e nocellos, é todo postureo. A maior parte do tempo. A min ai, fala. Dalle. Doulle. Dalle. Hacia adentro. A mí o que máis gracia me fai é os homes disfrazados de mulleres, sin depilar, Que lles apasiona. cos, aquela barriga Cambiamos de cerveceira. Ai, é que eu racho con eles. É o disfraz que máis me gusta. Hacia adentro. Nos homes, claro. Mire, eu disfráceme polo antroido, polo San Xoán. Ben. Polo San Xoán. Espera, De druida. de bruxa. Agora nos contas, Sempre Estrella. interrumpimos a Estrella. Agora nos conta. Imos co quecemento e para esta clase o único que necesitamos é unha esteira, vale? Así que collemos todo e comezamos. Pois non teño ningún disfraz favorito. Suelo ir ao cómodo, sinxelo, e o que queira o resto dos compañeiros. Vamos desto, pois vamos. Os primeiros anos que me disfracei ca pandilla completa, porque ahora solimos mulleres, antes íamos homes e mulleres, de gato con botas. Para min foi o disfraz por excelencia. Gustoume moitísimo. Unha vez que xa temos a esteira, imos facer o quecemento nela, imos a colocar de lado, deste xeito. Pero non dixo nada. Que pasou aí? Que temos un velliño aquí Entraba o atrás. aire pola ventana. Xuntamos brazos e abrimos aí 30 segundillos ao lado.
e 30 outro. Que non estaba a contar Estrella en San Xoán que me quedou... Gústame moito disfrazarme polo Antroido, polo San Xoán, que en Vilalba festexase moito e vamos de bruxas. Ah. Polo Ar de Lucus, en Lugo. O Ribadeo Indiano, en Ribadeo, así que non o fei. Non perdes marea, Estrella. Mamaciña, esta muller Sí, está señor. todo. Vas a máis festas que a min. É É que difícil. sabes que as festas telas que levarte contigo, porque se estás ben, faz a festa onde seña. Moi ben. Cambiamos agora. Moi ben. No, moi ben que digo que Mira. gústame esa filosofía de vida. Mira, un ano a pandilla en novembro. Ben, estamos. Estamos. Veña, imos. Dime, Estrella, un ano... Regalaron un pito campeiro e dixen, eu non o faigo inteiro. Para que caro é un pito inteiro? Pero que é iso de un pito campeiro? Un pito. Un? Pito do campo, filla. Un polo de campo. É que sácalo de Madrid ahora, Ya se pega. Pito campeiro. Nunca ia, eu agora... Que pensabas? Porque Eu que eso chama sei. máis a atención. Da igual, que non digo que pensen, porque ese es un... Vale. Veña, imos co último exercicio de quecemento. Colocamos as mans máis adiante dos ombreiros, levamos o cúcar atrás e a pelve cara adiante. Ai. Bueno, entón... A ver, que pasou co pito? Que as da pandilla dixen, eu non o faigo na miña casa. E dixo, outra, pois faigo eu. É porque nos preparamos e nos poñemos guapos. Dixo, bueno, pero poñernos guapos na casa sin que nos vexa ninguén. Mira, disfrazámonos e saímos. Paraban os coches para ir detrás de nosotros. Estábamos un pouco tolos, pero pasábamoslo tan ben. Pasaba de ben. Sí, non nos metimos con ninguén. Vale. Comimos o pitiño que estaba moi ben asado. Moi ben. Ti E que morrides chamábase vos. Piolín. O polo. Aquí. Pois xa é un habitual nas clases de abdominais que nos dé un ataque de risa. E claro, hoxe pois tocou o pito campeiro. Sí, o pito campeiro. O pito campeiro, digo, e iso que é? Dígome, un pito campeiro, é un polo. Un polo do campo. Non creo que non se enteraba do tema porque a saber en que pito estaba pensando ou en cal deixaba de pensar, eso xa hai que preguntar. Veña, ímonos rir igualmente facendo a táboa, colocando os antebrazos, os cómodos debaixo dos sombreiros, estiramos. Ahora contades moi chiste, Ahora non podo. Veña, 30 segundinhos aí de táboa. Que pasou? A ver, contame, non hai? Só lo que din co pito da casa que é máis duro que o que compras no súper. Xa sabía eu que había doble lectura aquí. Xa te digo eu. Pero si ou non, Estrella? Tú que opinas? Estou facendo a táboa. Pero é así ou non é así? 3, 2, 1, vale. Ai, vi. O pito da casa, o pito campeiro. Toda a vida se lle chamou así os pitos que creas na casa. Ou hai máis pitos por aí. Veña, o seguinte exercicio non o fixemos nunca, ímolo facer agora, é moi sinxelo, vale? Imos colocar os puños aí na zona da ingle. E o único que imos facer durante 30 segundos cos puños aí pechados é elevar as pernas e mantelas no aire, vale? Apreto glúteos Bueno, aí vou. e aquí aguanto 30 segundiños. Isto é posición de paracaidista, É verdade, Sí. Sí, sí. Ai, Dios. Activo ben os glúteos, todo exercicio para non dañar zona lumbar, elevo pernas, aguanto aí. Os puños ben pechados, na zona das ingles. Ah, os puños pechados. Claro. Seguro que non che salía Non porque é un tiñas os puño. puños abertos. Os puños abertos non os mira nunca. 3, 2, 1... Vale. Moi ben. Imos agora pasar ao nadador. Estiramos brazos, estiramos pernas. E o que imos facer é levar brazo e perna contraria, alternando uns e outros. Veña, 10 en total, collemos aire e exhalo. 10 con cada brazo, vale?
Embigo cara adentro, cada vez que movemos as extremidades. Último con cada brazo. Vale, imos levar o cuño cara atrás, imos relaxar a zona lumbar, quédanos outra serie. A min a clase de hoxe gustoume moito porque traballamos a nivel muscular, a nivel cardio, de todo eso. Además, hoxe sí que os músculos da cara exercitámonos moito porque rímonos a cachón, A tía di de que te soles disfrazar. Pois sempre suele ser así algo de... Gústame disfrazarme en grupo. E funde varias cousas. Por exemplo, fomos unha vez de charanga, outra vez fomos de talibáns, outra vez fomos do lobo de Caperucita, así, non sei, gústame de algo que, de algún suceso que pasara no ano, algo así. Suceso. Sobre Sí, todo algún Caperucita. acontecemento. Veña, baixamos, este ano vin a uns amigos meus que foron, que encantou o disfraz, foron de Donald Trump e de Maduro e os outros de militares, e molaba moitísimo como iban. Veña, ai, perdón, xa me estaba desliando, Imos de repeticións, con cada brazo collemos aire, subimos. Vos no entroido, vichedes algún disfraz así este ano, se lembrarades, claro, que vos chama a atención? Sí. Eu encontreime con Anxo. Sorpréndeme de que iba. No, bueno, é que, de verdade, non iba só, iba con máis rapaces será a súa pandilla. Era así como unha ruleta. Sí, última con cada brazo. Twister. Unha ruleta, Vale. vamos de chamar. Non era nin twister eso. Non chegaba. Ai, creo que xa vin, sí. O de que tiña os cores polo corpo. Xa. Contanos, Anxo, Bueno, como era ese seguinte disfraz. ejercicio, vamos aló. Pero tuvo moi mala suerte. Imos agora facer o gato can. Imos colocar as mans separadas a anchura dos ombreiros, xeonllos separados a anchura das cadeiras. Anxo, triunfou ou non triunfou o disfraz? Collemos aire. Xa fai tanto tempo de carnavais que a mí xa non me acordo. Xa non te acordas, xa non te acordas, non? Acordo meu. E triunfou ou non triunfou? Non Raquel? triunfou. Pois a ver se a partir de agora basta acordar menos. Non podo, é que esa imaxe non se me Pois quita da sabedes de que cabeza. fun eu, xa que me De preguntades. que fostes? En familia, a Xía dixo de gimnásticos. Pulso activo, non? No, pero dos 80, cas súas bandas, os Última. seus cantadores, bueno. Vale, recollemos atrás. Edi vai a corregir este exercicio tan Home. complicado que pode ser o gato can, porque igual non o facemos ben. Ai, pode ser, pode ser. Non sei, eu prefiro que diga, bueno, estou canso, voume levantar e non vou facer nada máis, porque corregir o gato can, que o facemos á perfección. Ides nalgúnha comparsa? Non, Veña, pero... comezamos. Imos de pero repeticións. O ano que ven a nos tocar porque a Pequecha fíxome prometerlle de meñique que quería desfilar e que tiñamos que desfilar, así que... E aquí en Orense hai bastantes comparsas, non? Sí, aquí hai de todo. Eu acórdome con ano fun de Panteira Rosa e todos os rapaces tirábanme do rabo. Acabei cun cabreo Vamos que a octava. monumental. Non me fai gracia. 9. E última. Vale, relaxamos atrás. Ben, sí, Moi ben, Anxo, moi ben. grazas. El ergueuse para ir para corrixir as posturas porque tamén ten que facer un bon profesor, ten que dicirnos como se fan ben as cousas. Como gato can pouco ten que correxir a verdade. Debe ser dos poucos que nos sae perfecto. E imos cambiar agora, ímonos deitar boca arriba. Vou a flexionar a perna, estirar a outra. Vou estirar os brazos cara atrás. E o que imos facer é, nesta posición, coller aire, exhalo, e levo perna, a vez que flexiono o tronco cara adiante. Veña, 10 repeticións. Sempre ca mesma.
8, 9 e 10. Veña, imos cambiar de perna, imos facer o mesmo exercicio, brazos atrás, collo o aire e solto cara adiante. Manteño a perna estirada. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Ben, levamos xonllos cara a nós. A clase hoxe moi ben. Sí, das clases de core que máis me gustou. Sobre todo porque non había sit-ups. Entón, feliz da vida. Moi ben, agora imos quedar cas pernas flexionadas formando ángulo de 90 grados arriba, abrimos os brazos e imos deixar cara as pernas ao ladiño, ao centro e cara ao outro. Que pasou aí? Xa, comeza a carreira. Estrella, os brazos abertos e as palmas no chan. Sí, Que facias, Estrella? estaba pensando nos disfraces. Abre os brazos. Aí, aí. Un poquinho máis. Van 6 a cada lado. Raquel, vou ter que comprar unha esteira nova para ti, unha máis longa. Ai, eu. En marcha da esteira. Última a cada lado. Vale, relaxo. Vas a acabar fora do plató. A esteira e eu estamos pelexados, pero non son só eu, Hoxe pasou mesmo a min. Van ter que pôr unha esteira un pouco máis grande e xa está, non pasa nada. Veña, arriba de novo. Collemos aire, soltamos ao ladiño e cara ao outro. Xa vai máis da metade fora. Tres máis a cada lado. Última a cada lado. Vale. Moi ben. Relaxa uns segundiños. Todo ben? Sí? Sí, a ti. Veña, imos cambiar de posición, imos traballar deitados boca abaixo. Boca abaixo non, perdón, en cuadrupedia. E o que imos facer é o Superman, vale? Imos manter o brazo dereito e a perna esquerda 30 segundinhos arriba e despois imos cambiar, sí? Veña, mans debaixo dos ombreiros, xeonllos separados a anchura das cadeiras, collemos aire e exhalo, manteño o brazo dereito e perna esquerda aí arriba, dibuixando unha liña recta. Aí, 30 segundos de traballo. A pernas ben estirada. Estira, Raquel, un poquinho máis. Aí, aí. Moi ben. Tres, dous, un. Vale, relaxo atrás uns segundiños antes de ir co outro brazo e perna. Veña, volvemos. E agora subimos brazo esquerdo, perna dereita, arriba e 30 segundos que comezan a contar xa. En vivo cara adentro, facendo ben a respiración. Un poquinho máis. Tres, dous, un, vale, relaxo atrás.
A clase de hoxe moi ben, eran abdominais e, bueno, Os abdominais sempre ben, falamos bastante, pasámoslo ben. moi ben, moi ben. Imos agora a facer o Spider-Man. O Home-Araña. Veña, agora estiramos os brazos, estiramos as pernas, e o que imos facer é levar 10 veces o pé preto da man, vale? A un lado e a outro, mantendo a posición de tábua. Sí? Sí. Veña, imos aló. Comezamos e... Total, 5 veces a cada lado. Última a cada lado. Vale, xeonllos o chan, relaxo atrás. Fixemos 10, quédanos outras 10. Volvemos. Mesmo exercicio. Estiramos e comezamos aí a levar o pé ao lado da man. Mantendo a posición de tábua, fixando que ese cu non vai a cara arriba nin a pelve cara abaixo. Última a cada lado. Vale, relaxamos atrás, veña, estamos rematando. Imos deitarnos agora boca arriba. Xa imos rematando a clase. Último esforzo. Veña, agora vou acercar os talóns hacia os glúteos, pese polos encho das cadeiras. Vou levar as mans atrás na cabeza e imos facer aí os crunch. Imos facer 10 en total, collemos aire, soltamos arriba. Cinco, 6, iso é 7, 8, 9 e 10. Relaxa uns segundos, imos facer outra serie. Veña, imos xa ca última serie, último exercicio, collemos aire, soltamos. Último esforzo. E última. Vale, moi ben. Veña, estiramos. Estiramos brazos, pernas. Uns segundiños. Agora flexionamos perna dereita, pasámoslo por encima da esquerda. Epa, brazo dereito estirado, palma no chan. Miramos cara a man dereita. A perna de abaixo estirada, arriba flexionada. Facemos esta pequena torsión. Cambiamos. Bueno, que tal a clase? Moi ben. Ben, non? Levadeira. E ti? Que tal a clase? Agora xa nada que se acabou. Bueno, home, pero para saber. Ben. Hubo clases peores e máis intensas. Esta levouse ben. Moi ben. Agora, despaciño, ímonos colocar de pé. Separamos pernas. Arriba esos brazos. Imos ao ladiño. Cambiamos. Cara ao centro, collo aire solto. Xunto máis a un lado. Ao outro. Imos cara ao centro despaciño, subimos. Moi ben, fantástico o traballo xentiña. Moitas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, aínda que sexa un pouquiño. Corpo e mente agradéceno. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, mantede o pulso activo. Moi ben.